A conselleira de Medio Rural, Ángeles Vázquez, visitou esta mañá no concello de Ribadumia a explotación Kiwi Atlántico, a que se lle concederon nos últimos anos axudas por valor d'1.400.000 euros. Destes, preto de 860.000 corresponden coa convocatoria deste ano da Orde de Transformación e Comercialización de Produtos Agrarios. Falamos de produtores e ao mesmo tempo falamos de industria e falamos de distribución. Foron quen de unilos e a partir de aí, bueno, pois hai que seguir explorando nesta línea e seguir avanzando con un fin, e ese fin é que se siga asentando máis xente no rural, que se sigan traballando máis terras no rural e que, polo tanto, as producións de kiwi vayan a máis e seguir posicionándonos como o vimos facendo ato de agora. A conselleira destacou o carácter emprendedor desta compañía, a principal produtora de kiwi de España, con 12.099 toneladas, un 61% máis que a produción media estatal. E polo que nos contou esta mañá o seu xerente, este ano a produción parece que tamén vai ser boa. A idea é que este ano teñamos un incremento sobre o ano pasado sobre entre un 10 e un 15% máis de kiwi, aínda que o tamaño vai ser un pouco máis pequeno. Ao incrementar as producións, normalmente o tamaño baixa. No obstante, nós, como temos mercado para todo tipo de calibres, non creo que sea un problema. Coa subvención deste ano, a empresa busca ampliar as súas instalacións coa construción dunha nova superficie cuberta que constaría dunha nave de 985 metros para novas cámaras frigoríficas, a ampliación da zona de procesado, a execución dunha nova cámara de maduración, ademais de mellorar a climatización de recintos frigoríficos para outras dúas novas cámaras de conservación. A inversión é aproximadamente uns 3.700.000 euros e se vai a executar entre o 2017 e o 2019. Isto fundamentalmente é motivado porque estamos incrementando a produción e incluso estamos falando coa administración para que a través do Banco de Terras no futuro incluso poidamos facer novos incrementos, non? Kiwi Atlántico naceu en 1988 e hoxe en día dispón de máis de 170 hectáreas de produción en España e Portugal, ademais de 50 en Uruguai. Pero o 60% do seu produto procede de Galicia, sendo Pontevedra a provincia con maior número de superficie plantada.